O adestrador do Chantada B explicou o ocorrido a pasada fin de semana no Sangoñedo durante o partido contra o Bóveda. Marolas relatou a súa visión dos feitos e quixo puntualizar aspectos que considera erróneos e que transcenderon da prensa. Sabíamos que era un equipo que vai moi ao límite, un equipo moi agarrido, un equipo moi duro, pero nunca contábamos que fora a ese nivel, non? Eu non compartimos, nin eu nin nadie do meu equipo, esa maneira de intentar frear a un xogador. Eu entendo que se pode competir, que se pode loitar, que se pode facer o máis forte, se queres o encontro, pero leválo ao límite pareceume exageradísimo, non? Tamén cabe salientar que non é todo o Bóveda, non? Simplemente son 2-3 xogadores que, por desgracia, son reincidentes xa en varios feitos e, bueno, todo empeza no minuto 10 da primeira parte, donde un xogador deles, nunha disputa con un xogador meu, cae ao suelo, recriminamos que non se tire, non? Que non había sido falta ni nada, levántase e propicia un cabezazo ao xogador meu, non? Claro, montouse un pequeno barullillo. O árbitro sinalou a xogada con tarxeta amarela, pero dentro do equipo local interpretan esta xogada como meritoria de expulsión directa. Seguiron entrando moi ao límite, moi fuerte, frenábannos con faltas continuas. Eu penso que en ningún momento, como eles así dicían durante todo o encontro, que éramos un equipo barrullero, xogadores deles que alada aos campos que íbamos que non nos podían ver en ningún. Eu creo recordar que en todos os campos salimos dándonos a mão todos os xogadores e adestradores, non sei a que ven eso. Eu penso que era unha maneira de intentar desestabilizarnos. O partido púxose cada vez máis brusco e tenso e xurdiu unha nova trifulca no campo. Outra agresión máis a un xogador noso, pois volvese montar un altercado onde un xogador deles eu diriximo ao colegiado dicindolle que é il quen ten que frenar esa situación, que non pode permitir eso, e un xogador deles simplemente o que ven é dicirme a min que il non foi quen fixera ese acto, que fora un compañeiro dil, pero bueno, eu non me refería tampouco que fora il, simplemente dicía ao colegiado que tiña que frenar eso, non? O colegiado decidiu sacar tarjeta amarilla a min por a protesta que lle fago e o xogador deles por encararse comigo, que en ningún momento houve ningún insulto ni ningunha palabra fora do normal, non? Isto acarreou unha primeira expulsión para o Bóveda, algo que os visitantes viron inxusto e volveuse a montar un rebumbio que levou o colexiado a suspender por primeira vez un partido que se reinicia minutos despois de calmar os ánimos, alo menos aparentemente. A dureza ibas incrementando e chegou a entrada moi a destempo, moi peligrosa, de verdad que non hai palabras para describila, a un xogador meu donde o colexiado unha vez máis que quero defendelo simplemente porque vendo o partido era complicadísimo, porque cada cousa que pitaba estaban prácticamente encima del, a cabalo dil, ve un solo colegiado e a mellor pudese ver un pouco intimidado. En esa xugada decide sacar solo tarxeta amarela ao xogador, cando era roxa como mínimo, pero bueno, por coincidencia resultou ser a segunda amarilla tamén dese xogador e tuvo que abandonar o terreo de xogo, non? Unha vez que decide abandonar o terreo de xogo, non sei en que iría pensando, estaba un xogador noso detrás da portería, sin mediar palabra, agredeo, non? De aí xa, claro, xa os xogadores, os compañeiros por querer defender e separar, e os diles, pois, por querer, non sei, tampouco vou a decir o que intentaban facer, e a Forza Pública, que eu creo que estuvo fenomenal tamén, conseguimos neutralizar todo ese follón. E o árbitro eu creo que acertadamente, inda que penso que nos vai perjudicar, non sei a decisión que tomará o comité, non sei exactamente, creo que esta noite cando se reúne, pero quero que, ou se prefería que se houbera finalizado o encontro, porque penso que houbéramos gañado fácil, non? Marola recalca que en ningún momento o público tería invadido o terreo de xogo, como certificaría tamén a Garda Civil, e que o seu comportamento non tivo nada que reprochar. Ya está, Marros, va, sitio, Marros, va, sitio, va.